son a doutora Vázquez, a doutora Castro, veña, son a doutora Castro, e que lle din mal o meu número a un paciente, dinlle este, sabes, déchelle un número mal a un paciente e déchelle ese ao que estás chamando, vale? Entonces, seguramente o paciente vai chamar aí, non? Vale. Entonces, só dígalle que ten pequena inflamación entre a L3 e a L4 con bursitis na R3 con parte de inflamación na R23. Vale. Cando chamo o paciente, dígalle eso, vale? Vale. Venga. Pequena inflamación entre a L3 e a L4 con bursitis con afectación a R25. Vale, por igual o que digo outra cosa, pero bueno, pero sí, un lío, sí. Non vai morrer, pero non vai morrer. Que lle deche ese teléfono equivocado, sabes? Vale, sí, perfecto. Eu creo que é bastante creíble a historia. Venga, a ver. Vamos. Home, a mí, hostia, que non lle pasou isto? De dar mal un teléfono? Home. Pódelo dar mal. E daste conta que o deche mal e te chamas ali. Non? Hostia, eso xa non me cabe na cabeza, Roberto, eso xa non me cabe na cabeza. Vamos alá. Marcamos. A ver. Non é fácil, Eu sei que non é fácil. Diga. Hola, boas noites. Hola, boas noites. Mire, perdoa, son a doutora Castro. Con quen falo, por favor? Con Mariluz. Mariluz, a ver, mira, estou cun pequeno problema, estou en aprietos. Son doutora a un paciente sen querer delle mal o número de teléfono da consulta. En lugar de darlle o meu, delle o teu. Entón, o problema é, sí, o rollo sería que lle dixeras que me chamase a min, pero por si acaso, porque vai con urxencia, porque acabo de facerlle unhas probas de espalda e demais, necesito que lle digas, por favor, se chama, claro, pero creo que vai chamar porque está preocupado, que na zona da L1, L2 ten unha pequena desviación e que logo na L23, 24 hai unha bursitis crónica na zona do acromion. Mi madriña querida, pero teño que decir todo isto. Pode, por favor, coller papel e anotalo porque é importante, Dame medo que Sí, chame hombre. que está preocupado. Mira, entre a Pois L1... espera un momentiño, Sí. espera un momentiño. Colla un boli que pinte ben, por favor, que estou de vida ou morte. Sí, Sí, ahora vale, mismiño. perfecto. A ver logo. Tes o boli? Sí. Sí, Vale, é máis, mira. sí, o papel, sí. Mira, o máis importante que lle digas que entre L1 e L3 ten unha bursitis crónica e no tacto rectal deronme que ten tamén unha inflamación no perineo. Colgamos, no? Vale, está colgado. Vale, nada, por favor, colgamos, no? Luis, chama a tú e dille que eres o paciente. Por favor. Por favor. Venga. Silencio. Vamos alá. Atención. Silencio no plató. Tú chamas e dices: hola, doutora. Porque tú pensas que é un número da doutora. Hola, doutora Castro. E la dirá: ai, no, bueno, que seña. Pero tú tens que dicir: hola, doutora Castro, son o paciente. Vale? Marcamos, compañeiros. Marcamos. Silencio. Diga. Hola, boas tardes, doutora. Desculpa que non puiden chamar antes, que nada, parquei mal o coche e quería volver a subir, pero non puiden e claro, a ver se me podía decir o que teño, porque sigo con bastante dor e nada, e a ver se xa me pode recetar algo para mercarlo na farmacia, porque eu mañá marcho para Alemania e se me pode decir o que tiña. Pois mire, a min chamaronme e dironme esta información, pero a información voulle a pasar a medias. Bueno, hai un quen é vostede problema... a axudante da doutora? Sí. Ok, gracias. Pois se me pode decir que eu teño un pouco de presa porque teño que comprar a medicación que marcho para Alemania. Bueno, pois mira, dígolle, eu collín a información a medias, porque aquí díxome que tiña... hai un pequeniño problema nas costillas entre L1 e L3. Ajá. E máis despois tiña, non sei, debe ter alguna fisura ou algo máis. Do tacto rectal non lle dixo nada do tacto rectal que... No, aí non chegamos, era máis ben hacia arriba todo. Pois moitísimas gracias, agradezo yo. Era L1 e L3. Ok, pois moitísimas gracias, de verdade, agradezo yo de corazón. Que teña un bo día. Igualmente, gracias. A vostede.